non. Nin eu. Eu sí, pero son tan alto que nunca se mira para mí como se fosse primo. Pois non che digo nada eu. O que fago é defenderme con vos. Ai, sí, e como iso? Pois conto chistes. Que chistes? Chistes de sur. Primo. Primo, sí, claro. Por exemplo, chega o número 5 acompañado dunha V. E vos comenta. Ese quen é? É o primo italiano que va de vacacións.